buenos días. Son José Pardo Lombao, candidato á alcaldía de Outeiro de Rei para o 2023 e, entre outras cousas, que pensamos poñer en marcha ao largo do tempo da próxima legislatura estará o acabar o centro de día, que é unha obra xa empezada, que xa se fixo a primeira fase, a piscina e o centro BTT que se fará en Santa Isabel, que é un convenio que a Xunta de Galicia que está xa neste momento en construción. Farase as concentracións que xa están en marcha, como son as de San Félix, San Lorenzo, Arcos e Sobrada. Espero que se poñen en marcha tamén as outras 4 que temos pedidas, que son as de Matela, Vilela, Folgueira e Taboi. Seguiremos tamén estendendo o saneamiento a varias parroquias do municipio, como estamos facendo hasta ahora. Seguiremos tamén a urbanizar máis calles no núcleo urbano de Outeiro de Rei, que creemos que é moi importante potenciar o núcleo para que teña unha capacidade o suficientemente importante. Estaremos co centro médico, que xa temos un convenio que a Xunta e xa hemos comprado terrenos para que se poida ampliar e concentrar todo no propio centro médico. O centro médico é PAC. Seguiremos apoiando con todos os programas como fixemos hasta ahora de natalidade, de conciliación familiar, para que poida seguir crecendo Outeiro de Rei e se lle siga podendo prestar un servicio ás familias para que poidan seguir desarrollando o seu traballo e seguir facendo a súa vida. E todo isto é buscando que poidamos manter o crecimiento como tuvemos hasta ahora nestes últimos anos, que somos o concello da provincia que máis creceu e que esperamos que sigamos na próxima legislatura nesa línea de crecimiento da renta, de que a xente se sinta cómoda en Outeiro de Rei e cada día teñamos e poidamos ter un pouquiño máis de servicios.